Noite, como vostedes saben, bos días, unha muller deu a luz de urxencia no Hospital Comarcal de Verín e foi separada do seu fillo nada máis nacer. Nas 2 horas seguintes, para ser trasladado ao Hospital de Ourense, supostamente por falta de pediatra no momento do nacemento. Queremos, desde Marea, comezar denunciando esta situación porque nos parece absolutamente inmoral. É inmoral que en nome duns recortes, que en nome do desmantelamento da sanidade pública para forrar 4 pesetas para lle deixar os ricos nas rebaixas de impostos deste ano, se peche de forma indecente o paritorio con estas primeiras consecuencias que estamos vendo. Isto que acaba de suceder esta mesma noite é a consecuencia dunha decisión equivocada e como decisión equivocada lle pedimos a Núñez Feijóo que rectifique de forma inmediata. Que ten que pasar para que se rectifiquen as decisións erróneas da Xunta de Galicia? Se puxo en risco innecesariamente a unha mãe e un fillo que veo o mundo de forma normal, de forma natural, e para aplicar unha decisión política incurrirse nunha mala praxe pediátrica. A mala praxe pediátrica consistiu en separar o neniño da súa mãe 2 horas despois de nacer, cando estaba en plena primeira lactancia vital. Esta práctica está desaconsellada, como vostedes saben, e quero ler algunhas das asociacións que respaldan esta situación, a Organización Mundial da Saúde, UNICEF, con relación ás prácticas dos hospitais humanizados, do propio Ministerio de Sanidade, da Sociedade Española de Obstetricia e Xinecoloxía, a Sociedade Española de Pediatría, as asociacións de matronas e prácticamente todos os protocolos a nivel mundial de atención ao parto. Ben, foi vulnerado toda esta retaíla de prescripcións médicas pediátricas simplemente para aplicar unha decisión política. A nós parecenos inmoral, parecenos que é unha decisión de violencia. Aquí hai violencia institucional contra as mulleres e violencia institucional contra os recén nacidos. E hai que decirlo así de claro. Se puxo nun risco innecesario pois eso, o bo nacemento do recén nacido e o contacto que necesita todo o recén nacido e que se leva aplicando xa anos e anos en todos os paritorios non xa do primeiro mundo, de todo o mundo, o contacto entre a mãe e o recén nacido simplemente para aplicar unha decisión política e había que aplicarla pasase o que pasase para demostrar que manda aquí, non? Pois non, señores e señoras, non pode mandar a soberbia, a non rectificación, non pode mandar os recortes, non pode mandar a inhumanidade. Hoxe vimos un acto de inhumanidade aplicado directamente por unha decisión política de Núñez Feijóo. Esta decisión é inhumana e é inmoral. E entón, desde Marea, animamos, pois evidentemente, a prexudicada, o seu entorno familiar, as asociacións de defensa da sanidade pública e de defensa dunha maternidade conforme os tempos de hoxe en día a que denuncien estes feitos no Comité de Ética e desde logo a recurrir a decisión na vía administrativa tamén, non? Porque o que acabamos de ver esta noite non é admisible. Ben, nos falaremos do pecho paritorio do Hospital de Verín no debate orzamentario que ten lugar a semana que ven. Nos demostraremos a semana que ven con cifras, con números e con nomes, porque detrás dos números hai persoas, que iso é o que non se entera o Partido Popular. Demostraremos con persoas e con números que o hospital ten que seguir aberto e que pode estar aberto porque por orzamentos non pode ser. E o demostramos tamén en términos científicos, porque salvo eses 44 firmantes do Hospital de Ourense, o resto da comunidade científica a nivel mundial desaconsella o que se acaba de facer no Hospital de Verín. E, polo tanto, queremos que quede moi clariño que nós non imos pechar a boca e non nos van calar nin a nós nin ao conxunto da sociedade mobilizada en defensa daquelo que é propio e daquelo que é o esencial. Se non atendemos dos nosos nenos e das nosas nenas, que nos queda? Que somos como sociedade? Perdemos completamente todo o valor como seres humanos. E esta decisión se podía evitar. E esta decisión ainda se pode rectificar. Pois lle pido encarecidamente, en nome de Marea, en nome de toda a sociedade civil que está indignada con esta situación, a Núñez Feijóo que rectifique. Ben, desto será do primeiro do que falemos,
evidentemente, a semana que ven nese pleno duplo, como vostedes saben, en primeiro lugar de orzamentos e en segundo lugar pleno ordinario. Os orzamentos é o momento máis importante do ano, porque é onde negro sobre branco se poñen os números que respaldan as políticas, as decisións políticas e as intencións políticas. E isto é unha mostra clara de cal son as intencións políticas de algúns, que decían que esta vai a ser a legislatura do rural e está sendo a legislatura do exterminio do medio rural. Así de claro, están exterminándonos, porque nos está impedindo vivir onde nos decidimos. Que futuro nos vai quedar con decisións como esta prolongadas no tempo? Pois, evidentemente, a implosión completa do medio rural do noso país, o maltrato institucional, a fuxida dun entorno desaconsellable para vivir, desde logo. Ben, esta é a primeira cuestión. Como en Marea, no pleno ordinario da semana que ven, formulamos dúas cuestións que son as que nos corresponden a noso grupo parlamentario. En primeiro lugar, a interpelación, formulamos unha interpelación polo crise do peche das centrais nas Pontes en Meirama. Nós pensamos que o camiño que debe seguir Galicia é o camiño do Green New Deal galego, un acordo social e un acordo político para o desenvolvemento económico e industrial coherente co medio ambiente. Queremos deixar de estar no furgón de cola daquelas comunidades autónomas e daqueles países que se adaptan ao cambio climático. Queremos ser pioneiras e pioneiros. Sabíamos que o que pasou nas Pontes, que o que pasou en Meirama iba a suceder. Non se fixo previsión por parte nin da Xunta nin do Estado nos últimos 10 anos e agora estamos pagando as consecuencias. Pero aínda estamos a tempo de facer algo ben. Por eso nos formulamos unha interpelación coas novas alternativas. A Xunta, nos orzamentos do ano 2020, non fixo nada, 0 propostas e 0 euros. Está comprobable aí, e o veremos a semana que ven, con un só argumento exculpatorio, é que toda a culpa é de Pedro Sánchez. As emendas de En Marea, para evitar isto, foron rexeitadas. As propostas do Partido Popular hasta agora, como saben, foron pretender pagar a Endesa por emitir gases de efecto invernadeiro, suprimindo a fiscalidade ecolóxica ou estar parada. Vamos en contra das correntes mundiais, vamos en contra da cumbre mundial do clima, vamos en contra dos tempos, e iso non pode ser. Estas propostas califícanse por las mesmas e parécenos que é algo que non se pode aprobar de ninguna maneira. Sorprendeunos, e quero dicirlo tamén ben claro, como en Marea, sorprendeunos moito o voto favorable a esta posición política do PP que lle deu o Partido Socialista, e nos sorprendeu ainda moito máis que o Bloque Nacionalista Galego lle dese un apoio a esta proposta contaminante do Partido Popular. Non se pode loitar contra o cambio climático defendendo que a central que máis gases de efecto invernadeiro emite de toda a Península Ibérica e unha das máis contaminantes de Europa siga a funcionar. Pero non basta só queixarse, hai que propoñer alternativas. Por eso presentamos unha interpelación con 20 puntos que son esenciais para asumir a loita contra o cambio climático no noso país. Algúnas delas xa son ben coñecidas por vostedes. A necesidade de poñer en marcha o mapa da transición sostible en Galicia, o desenvolvemento de proxectos piloto tipo nas dúas hipercomarcas afectadas polo peche das centrais, o traballo neses concellos para a captación de oportunidades que supoñan unha aposta polo I+D nas enerxías renovables, a inclusión de partidas no ano 2020 que nos propuxemos e que foron rexeitadas directamente relacionadas co fomento das iniciativas empresariais e formativas, principalmente no eido das enerxías renovables presentes na transición enerxética. E si, queremos decir claramente, obrigar a Endesa e a Naturgy, a antigua gas natural fenosa, tendo en conta os enormes beneficios acadados explotando os recursos naturais desas zonas e os impactos medioambientais, obligalos a ser partícipes das iniciativas empresariais, principalmente no eido das renovables e tecnoloxías presentes da transición enerxética nos concellos das Pontes e de Cerceda e as súas comarcas. Non queren facer algo polo cambio climático? Pois en vez de comprar portadas de periódicos que se vinculen e que se vinculen necesariamente ca transición enerxética xusta e sostible do noso país. Finalmente, presentamos tamén unha pregunta sobre as razóns que ten a Xunta de Galicia para apoiar e para promover a privatización a entrada das universidades privadas no sistema universitario de Galicia. Isto, como ven denunciando a comunidade universitaria, e iso fixeron de así de forma unánime os rectores das universidades, é o colofón
dun intento privatizador das nosas universidades por parte do Núñez Feijóo. Como saben, durante estes anos o sistema de financiamento das universidades públicas afogábase de tal maneira que non podían crear máis plazas para aquelas titulacións máis demandadas e ao mesmo tempo a creación de novas titulacións supuña necesariamente, por esa vía empuxada por ese sistema, pechar outras. Ben, se creou unhas necesidades non satisfeitas artificialmente por unha política restrictiva de Núñez Feijóo e agora eso que xustifica, según a Xunta de Galicia, que se abra a porta á universidade privada. Ben, para nós isto é un auténtico despropósito e é inaceptable en términos docentes e inaceptable en términos de investigación. O I+D+I debe de estar concentrado nas universidades públicas. Por certo, que os proxectos de viabilidade da universidade privada que foron presentados non conteñen nada a este respecto, ni tampouco a suficiencia do profesorado, nin instalacións, nin programas de viabilidade das súas propias titulacións. Logo, cal é o beneficio que se pretende obter da autorización das universidades privadas no noso país? Pois, unha vez máis, igual que sucede co sistema sanitario, o desmantelamento do sistema público, neste caso educativo de nivel superior e o de carácter investigador. Bueno, pois, con En Marea que non conten. E iso será o que confrontaremos que a Consellería esta semana no Pleno do Parlamento, acompañado tamén dunha serie de iniciativas, algunhas das cales xa as presentamos esta semana, como saben, o anuncio dunha proposta de reforma da lei vixente para evitar que as universidades privadas podan poñer as súas maus nas decisións que teñen que ver coas universidades públicas, algo que sucederá, a non ser que cambiemos a lei, algo que, por certo, xa fixeron outras comunidades autónomas para blindar o estatuto xurídico das súas universidades públicas. Se queren formular alguna pregunta. Bueno, a valoración negativa do inmobilismo da Xunta de Galicia do Partido Popular. Nos puxemos o acento en que facían falta máis recursos para as políticas sociais e nos foron negados todas elas. Como saben, nós o que buscábamos era que non se lles baixase os impostos aos ricos. Cada imposto que se baixe aos ricos é un regalo fiscal que se lles fai e diñeiro que deixamos de ter para ter recursos públicos, pois para atender a sanidade, para atender a educación e para atender a dependencia ou o fomento das políticas de emprego ou a cohesión territorial. Ben, este ano foi imposto de sucesións ás grandes fortunas de Galicia, foi tamén o regalo impositivo para poder comprar chalés na praia. O ano pasado foi o imposto de patrimonio a 6.000 persoas máis ricas de Galicia. Nos estamos fartos de que se lle regale o diñeiro aos ricos, mentres o resto da xente pois está sufrindo uns recortes que levan a que nese nome se peche o paritorio Hospital de Verín e con eso o desmantelamento de toda a sanidade comarcal do noso país. Agora estamos vendo a mostra máis cruda deses recortes, pero en Verín se pecharon tamén outras especialidades, igual que no Barco, igual que en Burela, igual que en Monforte. Ben, isto é un plan preconcebido, non? Para desmantelar toda a sanidade pública, e nós pensamos que a xente demanda este servicio esencial con independencia de quen votasen, porque eu estou seguro de que houve moita xente que votou o Partido Popular pero que non se esperaba isto do PP. De feito, tampouco esperaban que o Partido Popular de Ourense se levantou e nós esperamos que ese levantamento seña duradeiro e que entre todas e todos podamos compoñer nesta Cámara unha maioría puntual alternativa a esa indolencia de Núñez Feijóo do maltrato sanitario que está levando a cabo neste caso na provincia de Ourense e noutros casos noutras latitudes. Isto, por certo, e xa expliquei en algunha ocasión, pasa con normalidade en parlamentos como o británico. Os diputados dunha formación puntualmente poden apoiar outra formación diferente ou unha proposta diferente cando é razonable. Os diputados e diputadas de Ourense deberán de seguir o exemplo dos seus compañeiros de filas naquela provincia e ser valentes. E estamos seguros de que a cidadanía tamén lle agradecería, porque ante todo está a defensa do ben común e é a igualdade de oportunidades en toda a provincia.